Bos días, queridos. Touriñán sempre tarde, anda, pasa para o teu sitio. Pasa. Estamos aí. Veña, en silencio. Decía que bos días, queridos alumnos. Bos días, señorita profesora encantada de vela. É moi guapa hoxe como de costumbre, guapa. Dios, que nos aguanto que pelotas son. Está calado que non escoito. Dende logo sodes unha das mellores clases que tiven nunca, E iso que as últimas promocións eran moi boas. Bueno, iso se obviamos o de Paquirrín, pero bueno, vámoslo deixar. Hoxe temos un prato que non vai ser do gusto de todos, porque vou entregar as notas do último exame, vale? A mí soume fatal, profe, Eu xa non digo nada porque eu en matemáticas non dou un pé con bola, nin bola, Sí. tripé, nin nada. A ver, Isa, un 3,5. Ai, contaba con un 3,6. Sí, pois nada. David, un 1,5. Guai, non. David, como sigas así, eu penso que vas repetir curso. Peleteiro, un 2, é que non melloraches nada. Un 2. Pero é imposible que mellore mesmo, non pode ser. Mira, pai, é que me derrito. Touriñán, eu non sei como non lle dá vergoña. Mire que exame. Se eu asinei e puxen a data, que quere? A data mal, hasta puxo a data mal. Touriñán, moi deficiente, Moi deficiente que é? Que é moi deficiente? De nota, moi deficiente. E cal é deficiente? Eso é un 0, un Un 0, cero. Roxo. Toma! Cero! Pero mellorei, profe, mellorei porque a semana pasada en historia saquei un menor 10. Chinchón. Se aprenderas... Sí. Touriñán, por favor. Deberías aprender de Carlos, que como sempre, Carlos, un 10. Excelente, excelente. Como te colles no recreo revento, te mona. A ver, calade, entón imos resolver o problema principal que había no exame. Veña, Touriñán, o encerado, por favor. Moi vas. Tivo, xa verás no recreo. Prepárate. 4 ollos. A ver, o problema principal 4 ollos decía... somos todos, perdón. Calamos un pouco, por favor. O problema principal decía, define ángulo recto, ángulo agudo e ángulo obtuso. Eu sei eso, Sí, Carlos, eu xa sei que o sabes, pero imos ver se Touriñán sabe o que son ángulos. Home, eu en principio non. Ai, non sabe que son os ángulos. Sí que sei que son os ángulos. Meu pai é son ángulo cando bebe. A veces anda pola casa como un sonángulo. Anda pola casa e parece que anda dormindo que miña nai di, andas dormindo e di, mamá, xa un problema, que é un sonángulo. Home, A ver. eu empeorarei, pero aí sempre que empeora máis, A ver, por favor, abonda xa. Touriñán, o teu sitio. Estes dous son amigos, pero vou romper... Touriñán, o teu sitio é peleteiro. Mañán quero que veña o seu pai falar comigo. A ver si. Entendido? Peleteiro, que veña teu pai. Bueno, marcho. Xa está aquí empezando esto. ¡Silencio! Es como que había educación de antes. Ahora. Silencio, estamos en segundo de eso, ¿vale? Que é eso logo? ¡Vamos por recreo xa! Tú ves, antes estaban tranquilos. Vamos cos exámenes. Vamos a repartir as notas. Vamos alá. Isa, Que? progresa axeitadamente. Así me gusta. David, necesita mellorar. Bueno, e que? Me la su... Peleteiro, mellorable. mellorable. Sobresaliente, digo yo un pai que un sobresaliente, pero mellorable. Moi ben, apúntelle mellorable. Touriñán, axeitado. Axeitado, pero axeitado se está unha clase de burros. Xeitado que é? Que é? Listo, ti que estudiaste, que é xeitado? Axeitado é que pasa o nivel. Paso nivel, pipiripip, pipiripip, pipiripip. Pero que Toma, pasé de nivel. Pasé de nivel. Silencio. Un Street Fighter, mono. Touriñán, ao encerado. Vas por delante. Vas por Ao encerado, Touriñán. Queres que vaya ao cerado? Sí. Por aquí!
Toma, que pasa? Quieto! O grito que dá! Silencio! O grito que dá é primeiro que verde a ucha do cu a este que leva pantalón por aquí, mira, por aquí. Vou cos que podo. Peleteiro, mañá que veña seu pai a falar comigo. Hala, venga. Marcho, hasta ahora. Bos días, queridos alumnos. Hoxe imos facer... Cabrón, se está instalado. Vale, seguimos. Imos facer diversos exercicios de matemáticas que eu sei que non vos gustan moito, pero hai que facelos. Ten razón, profesora, nin a Pitágoras se gustan as matemáticas, pero a ver se hai sorte nun selectivo cae outra cousa. Que educados, verdad? Mire, por certo, profesor, eu tiño unha pregunta. Sí, dígame, É que, Peleteiro. como mañá, bueno, o martes é festivo, non? Logo non temos que vir. Non, o festivo non. E a vostede importaríalle moito que o luns tampouco viñéramos? Home, pois así, a bote pronto, a ver, É por tería que aquilo de- pensalo. Bueno, se cadro que podemos facer é que o venres facemos horas extra e despois aprendemos trigonometría e así recuperamos horas. Ai, Carlos, como es, a A que está verdade ben. que... Dios, non te soporto, pelota do carallo. Vas ver ti despois. Ben, bueno, pois, veña, xa está. Non vimos o luns tampouco, vale? Xa me convencestes. Pero isto que non sirva de precedente, Ben, bravo! Viva profesora, viva, bravo! Sois estupendos. Los padres escolapios. Bueno. Gracias. Bueno, marcho, hasta luego. Chao. Ahora tocan a mí os bravos. Bueno, vamos a ver, vamos preparar agora unha tabla de multiplicar que vou preparar eu para a semana que ven. A ver, xa empezamos mal. É que? A tabla de multiplicar. Hai un error a semana que ven, non hai clase. No flipas, neno. Un momento. Como non vai haber clase a semana que ven? A semana que ven é festivo o martes. Facemos ponte o luns, pero martes festivo e o mércores volvemos. Por iso, se só son 3 días, te das flipado. Ven o miércoles, con ganas de descansar do fin de semana. E o xoves diste, mañá xa venres, xa dan o fin de semana, o que vamos vir? É tontería, mono, burro. Vale. Vamos agora ca tabla de multiplicar a nova. A nova tabla de multiplicar. A da crisis, vamos. Sabedela. Eu seina. Sábela, Carlos. Ven. Veña. Vamos ca tabla de multiplicar da crisis. 5 por 1, 4. 4. Un quedouse un concejal con él. Sí. 5 por 2, 8. 8. Aquí había 2 concejales. Non pasa nada. Quedou aí. Moi ben, pois é que sabedes a tabla de multiplicar da crisis. Ben, Peleteiro, acórdate. De que? Porque non che teño manía. De que? Mañá que veña teu pai a falar comigo. Tú lo flipas. Venga, marcho. Hasta ahora. Salvate la vida, venga. Bueno, a ver, antes que nada, Peleteiro, onte dixenlle que viñera seu pai falar comigo? Sí. Ainda estou esperando. Sí, anda por aí. Ah, está... Sí, aí ven. Onde está o maestro do meu fillo? A ver, bos días primeiro. Despois hai que petar na porta antes de entrar nunha aula. E non é maestro, son eu, son a maestra. E que é eso que ele manda contando de co maestro que lle anda dando unhas lavazadas e que lle anda pegando? Bueno, é que, verá, algunha lavazada de vez en cando, pois doulle. Pero é porque, claro, eu sei que é un rapaz con moito talento, que ten moitísimas posibilidades, e desperdicio, entón, algunha lavazada, pois doulle... E a usted parece bonito darlle unha lavazada? A ver, non, se eu sei que non... A un rapaz que non se aplica? Claro. O que hai é que romperlle a cara, me cago en aquí, que te estampo. Que pasa? Que? Que o seu fillo... O seu fillo non é este, o seu fillo é aquil. A meu fillo é aquel. É a cortar embarcado, parece que me erdoeu aquí. Como non aprendas, aquí estámpate da cabeza. Que? Que pare que pegue. Esta patuela é mexerica. Usted estampe, eu quero que aprenda as 4 reglas de multiplicación, a división e a regla de 3, Bueno, moi E a ben. maestra respeta esa educación e respeta aos maestros que son como nuestros padres, E na máis. Nada, pois, marcho, Hasta logo.
Ben, Paleteiro. Sí. seu pai non iba a vir por aquí hoxe? Sí, está aí, está aí. O maestro do meu fillo. Moi boas. Moi bueno. Son eu maestro. Usted é o maestro do meu fillo. Que lle pasa ao meu fillo que manda dicindo que lle anda pegando o maestro? Bueno, a ver, andamos pegando, no, aquí non se lle pega aos nenos, xamais estamos en contra da violencia. Por favor, non lle pegue ao rapaz, Non lle pega ao rapaz. No, por favor. Usted como lle poña a man enriba ao rapaz, rompo a cabeza contra a pizarra. Usted estampo contra aquí, Usted lo estampo, e boto enriba da mesa, e leva no cu, Que se